Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de orixe Rías Baixas e Concello de Sanxenxo. A ver si nos organizamos un poco, ¿eh? Que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido Albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide Albariño Rías Baixas. Que tal, como están? Benvidos ao Verán Verán. Saudamos aos espectadores que nos están a ver a través de Canal Rías Baixas, pero tamén a todos aqueles que nos están a seguir a través de Televigo, Telemiño, Canle Ribeira Sacra e a Televisión de Ferrol. No programa de hoxe imos recibir a directora e unha das actrices protagonistas da película A Illa das Mentiras, e tamén pasaremos un bo anaco con Fátima Pego, que é a cantante da Panorama, que ven ao Verán Verán a presentarnos o seu último traballo en solitario. Pero antes de todo iso, recibimos xa aquí no set que temos instalado o caronciño da praia de Silgar a un convidado que é coma da casa, Tino Lores, o presidente da Asociación de Amigos do Camiño Portugués. Que tal? Benvido. Moitas gracias, pois como sempre un placer estar con vos. Antes de nada, preguntarche como vai indo este atípico Verán Verán. Pois como ti acabas de decir, atípicamente, non? É dicir que vai pouquiño a pouco, moi pouquiño a pouco, digamos que estamos nun período de retrocedimento do que había sido outros anos, que sempre que falábamos aquí estaban a falar da progresión do camiño. Sí, a tendencia hacia sempre cara arriba, cara ¿no? arriba, e agora pegou un baixón, pois que estamos podemos chegar a cifras do ano 99 ou 2004 no mellor dos casos. Sí, notas esa reducción en todos os camiños, pero tamén, por suposto, no que nos afecta a nos, no camiño portugués, non? Sí, sí, moitísimo. Vamos, nós temos unha reducción de plazas no albergue a un tercio, é dicir, tiñemos 72, agora temos pois 20, e bueno, hai días que non enchemos. Onte, por exemplo, había 14 peregrinos, é dicir, cando na mesma data do ano pasado teríamos pois 72, cheo, de completo, e ademais pois outros 50 ou 60 no pabellón. Si, hai algún dato, por exemplo, na Semana Grande, na Semana do Día de Galicia, do Día do Apóstolo, unha semana convencional, antes na bella normalidade, digamos, roldaba o albergue Virxe Peregrina de Pontevedra os 600 peregrinos. Este ano, neste 2020 atípico, unha media duns 80 peregrinos, unha cifra moi distante ao que estábamos acostumados. Totalmente distante, xa digo, por iso que representa un retroceso, pero bueno, non todo é pois malas cousas, non? É dicir, tamén é certo que gracias a isto pois o que é a masificación redúcese e dá tempo tamén para poder falar cos peregrinos, para poder comentar cousas que che conten estar moito máis relaxado, un pouco voltar aos valores do camiño que nos trouxe esta pandemia, non? É dizer, a amizade, a solidaridade, a paz, a poder que son os valores do camiño, pois volver a retomalos, non? Pero bueno, eso evidentemente queda, digamos, clequisado co todo o que representa pois a parte negativa, que é a parte económica, que afecta pois a todos, non? Un impacto na parte económica, na parte de toda a actividade paralela, non, que leva o Camiño de Santiago, dende restauración a outros moitos tipos de empresas. No caso dos albergues, eu queria che preguntar se mudaron moito, se son diferentes todas esas medidas que houve que implementar, se fixeron que os albergues mudasen radicalmente ao albergue convencional ao que estábamos acostumados. Sí, no caso noso totalmente, non? É dicir que, de feito, incluso hai algúns albergues da rede que non abriron. Por exemplo, podo falar do albergue de Tui ou o albergue de Redondela, que están fechados, ou o albergue de Padrón. Nós, no caso noso, que fixemos foi reducilo, por exemplo, só se pode dormir na litera de abaixo, na cama de abaixo. Porque unha reducción do número, unha foron moito máis reducido, non? Para respetar o metro e medio de distancia. O metro de distancia non só lateral, sino tamén nos pasillos. E iso fixo que tuveramos que incluso colocar as literas de maneira inclinada. No caso das liteiras non poden dormir na arriba, rúas, claro.
só dormir na de arriba, a non ser que foran familia, que entonces claro, sí. que poden dormir, pero que non se dou o caso do momento de que necesitásemos pois decirle, olha, mira que non temos suficientes camas, podes dormir os dous nunha litera, non se dou todavía o caso, pero sí que bueno, que vamos, por lo menos hai unha certa normalidade que dá que empecemos a funcionar. Desde logo, nada que ver cos que esperábamos. Claro. Nos esperábamos unha cifra de este ano superar os 100.000 peregrinos, as 100.000 compostelas, ¿no? que é o registro oficial, pero que sempre hai un poquinho máis das 100.000, e este ano, se chegamos ás cifras, digo globais, ás cifras do 2004, do ano santo 2004, que foron 16.000 peregrinos no camiño portugués, pois xa é moito. Eu supoño que estes rebrotes que están xurdindo pois por moitas localidades galegas e do conxunto de España non están axudando neste momento. Non están axudando, non, porque a xente, a ver, ten medo, ten medo, incluso no caso dos albergues públicos hai certo medo, porque claro, nos temos unha sala grande, non? Un dormitorio múltiple, non? E entón, ainda que están separados, que non o saben os peregrinos pensan que, claro, as literas están pegadas unhas ás outras, e entonces, bueno, nos tratamos de dar información e cando veñen quedan sorprendidos e gustalle, nos tomamos as medidas de todas esas medidas que se están implementando. Temos dous filtros, un filtro na porta donde se pasa a temperatura, control de mans, dáselle unha bolsa plástica para envolver a mochila, dáselle unhas bolsas para guardar as botas, pásase pois lixivia as botas para que antes de entrar no albergue, para procurar que o albergue sexa un lugar libre de contagio, non? Seguro, un lugar seguro no que poder descansar. Efectivamente. Eso, a seguridade non se pode garantir ao 100%, pero polo menos poñerlo difícil, non? E é obrigatoriedade de mascarilla, e bueno, de estar desinfectando continuamente pois os baños, claro. Que ten que usarse de un en un. Bueno, o albergue a toda hora está funcionando ben, non? En ese sentido non temos problema ningún. O calor afecta e moitas veces pois hai algúns que pasan a cifra dos 70, cando mides a temperatura da 37,4, por exemplo, entonces se che pon naranxa o termómetro, eso asusta, pero bueno, deixámonos un poquinho fresco para que, porque veñen do camiño, non é que teñan fiebre, que teñan o corpo quente, non? Entonces, claro, o termómetro marca. Claro. O deixarlos un poquinho no fresco, xa dan baixa temperatura. Hasta ahora non tivemos ningún caso que tuveramos que en todo o que vamos do mes de xulio, porque nos abrimos o mes de xulio, non? E levamos, hasta ahora, son 375 peregrinos os que levamos no mes de xulio, que comparados cos casi 2.000 do ano pasado, pois esa é a diferencia, non? Dicías ti que eses valores, non? Eses valores que sempre van parellos ao Camiño de Santiago, os camiños de Santiago se estaban incentivando, pero supoño que esta nova normalidade tamén fixo que moitas cousas mudasen tamén no propio camiño. Por exemplo, esa irmandade que xorde moitas veces entre os grupos de peregrinos que di, bueno, pois imos xuntos, imos a chegar a este treito e imolo facer todos xuntos. Esas cousas sí que se perderon, non? Sí, no, bueno, de todas formas, no albergue, guardando as distancias, sigue se mantendo. O que pasa que, porque no camiño é fácil manter a distancia, claro. Porque a distancia que estamos ti máis falando, pois podes ir falando polo monte, claro, de seguridade, polo monte podese falar, o camiño, se algo representa a liberdade é o camiño, non? É dicir, que o camiño é un lugar de liberdade onde pode haber problemas, é xustamente nos albergues, o sea, na chegada, na acollida, pero se a acollida se fai con certo rigor, pois non tiña por que pasar nada, non? É dicir, claro, non se pode nunca asegurar o 100%, e sobre todo se hai algunha persoa pois, que ten síntomas, pois que se faga a proba ou que se trate, e, bueno, que é o que hai que facer, que cumprir a normativa e o que está estipulado, non? Tamén supoño que neste contexto a promoción, a difusión das variantes que hai dentro de cada camiño tamén é unha cousa interesante, non? Neste contexto, para evitar posibles aglomeracións, non? Sí, tamén, é dicir que tamén é certo que a xente busca eso, pois non atoparse con moita xente, porque todo o mundo busca prudencia. Afortunadamente no camiño non se ven cousas de imprudencia, non? Bueno, porque primeiro que xa non son máis grupos de 4 ou 5 que veñen xuntos, non? Sí, sí. E despois, xa digo, veñen por separado, cada un vai buscando o seu camiño, e,
bueno, isto non quere dicir que no mes que ven, que parece ser que vai haber máis xente, sabémolo porque este ano arbitrouse que non se facía antes, que era a posibilidade de reservar, agora pode reservar nos albergues no día anterior, a través chamando ao albergue ou de unha páxina e dunha aplicación que puxo en funcionamento a Xunta e que entonces pode reservar no día anterior para o día seguinte. Nos guardamos a plaza hasta as 3, é dicir, se antes das 3 ou despois das 3 non chegas, entonces pues, dispoñemos da plaza, ou senón que avise, non? Que dicimos, bueno, se calquera cousa. Claro, para que non quede esa praza baleira, claro. Se lle pasa algo que pode ser no camiño, pues, podes cair ou podes ter cualquier problema, pues, que vou chegar un poquinho máis tarde, bueno, pues, xa sabemos que chega, porque hai outro peregrino que a mellor pois non o colles porque non tes plaza e a mellor resulta que non ven, non? Claro. Pero bueno, estáse facendo, hasta ahora está funcionando ben, e polo que vemos no mes de agosto parece que quere repuntar un pouco. Pero bueno, vamos a ver como van acontecendo as cousas, porque tamén esta normativa de onte de registrarse no caso das persoas que cheguen, entre outros moitos lugares de Portugal, por exemplo, non? Que é o que nos interesa neste caso. A xente que ven de Portugal, pois tamén doeulle un pouco sobre ter que registrarse, porque algún pareceulle que era unha medida como que de que estaban estigmatizando, non? Por decirlo de algún xeito. E entonces eu xa dixenlle que non tiña nada que ver con eso, que nos seguíamos, Portugal sigue sendo o noso país irmán, e os portugueses son os nosos irmáns, non? É dicir, que o que pasa é que estas medidas son de un tempo difícil para todos, e tómanse este tipo de cousas que, bueno, parece que a veces van contra un, non? E bueno, non, é que así, e hai que adaptarse, e bueno, despois deron máis gracias, porque digamos que se increpou un pouco con isto, non? Xa non vai ser o mesmo, non somos... Si, houve certa, sobre todo onte, non? Que era cando coñecíamos a normativa que se acaba de publicar, non? Esa normativa da Xunta sí que se xerou certa polémica, non? Si, e ademais que algún, pois, con certa máis sensible, pois pareceulle que, bueno, que ademais como había, antes do camiño, antes, hace tempo, pois había sempre como unha tendencia a pensar que os portugueses pois eran, en fin, un pouco menos que nós, non? Entón, o camiño fixo que non, que todos superamos que éramos todos iguales, non? E este home sinteuse un pouco que voltábamos para atrás. E eu dixille que non, entón xa disculpouse, dixo, non, perdona, Celestino, que non quería isto, non... Pois nada, coas portas abertas, por suposto, a todos os irmáns de Portugal para que fagan ese camiño. E ademais que o registrarse, ao fin e ao cabo, é unha medida boa, porque é boa para controlar... Para esos posibles rastrexos que poida haber no caso de que se detecte algún... E de alguna maneira estábamos facendo, porque nos albergues non estábamos registrando a xente. É dicir que pasa que, bueno, estábamos tomando o número de cartón de identidade ou pedindo os datos, cada vez que llegaba un albergue. A cousa é a mesma, agora é, digamos, un xeito obligatorio, pero antes, bueno, tamén, pero non se daba publicidade. Quería te preguntar tamén por o Xacobeo 2021, mira que levamos tempo falando con esas altas expectativas que tiñamos aquí en Galicia para o Xacobeo 2021, o Xacobeo dos Xacobeos, e ao final nos chega o coronavirus e non sei que expectativas podemos ter agora. Bueno, eu de momento sigo coa mesma, espero que isto no Semana Santa do ano que ven nos estemos... Hombre, non vai a ser o que era, evidentemente, claro. Xa non vai a ser... Nada vai ser o que era ata que isto se solucione, claro. Pero teño esperanza de que todo isto na Semana Santa do ano que ven, pois xa haya, bueno, xa unha certa normalidade, bueno, o albergue este cheo, a xente veña, coas medidas que hai que tomar, pero non con ese medo, con todo este sentimento que hai, non, de inquietude, que hai ahora mismo, de inseguridade, de que non sabes e que non... En fin, que cada 15 días tes unha noticia nova, porque... Sí, que vai sucedendo todo dun xeito moi rápido. Non sei como ves ti esa posibilidade de que se acabe prorrogando o Xacobeo 2021 ou o Xacobeo 2022. Falta que o Papa decida. Bueno, efectivamente, iso é unha cuestión que se fixo no ano 38 para 39, bueno, exactamente 38, 39, 37, 38, en plena guerra civil. Entonces, prolongouse justamente o último mes de decembro. Prolongouse porque, por mor da guerra civil, moita xente non pudo vir a ganar o Xacobeo, o xubileo. Entonces, bueno, pues prolongouse.
Este ano, bueno, vamos a ver como surge o ano que ven. O Papa se o decidirá tamén no mes de dicembro. A petición por parte do Cabildo da Catedral e do Arzobispo está feita, por parte da Xunta está feita, por parte do Goberno do Estado está feita. Bueno, agora hai que xustificar, cando pase o 2021, que efectivamente non houbera, o sea, que teñamos a desgracia de que volvamos de que haxe que prorrogalo finalmente, non? Se non, bueno, sería todo o mundo lle gustaría que se era por tema económica, pero, hombre, un tema económico un pouco prorrogar un ano santo porque va para a economía, pois non é como moi doado, pero bueno, se hai que facelo, eu, por suposto, encantado. Bueno, foi hai días, o Día de Galicia, o 25 de xullo, tamén uns festexos atípicos en Compostela. Non sei que che pareceu esa nova modalidade de celebrar a noite do 24, eses tradicionais fogos do Apóstolo, agora xa sen a catedral, sen o Pazo de Raxoi como protagonistas, agora espallados pola cidade. Que che pareceu esta nova posta en escena? Bueno, pois como todo, é unha anormalidade, é dicir, que non ten nada, eso non pode ser. É dicir, que os fogos do Apóstolo son na catedral, é dicir, non na fachada da catedral, non, é dicir, non se pode, a fachada mudéjar, non que se fai, non? Isto, bueno, pois é como todo, é dicir, a máscara, en fin, son cousas que fai uns meses non estaríamos a falar disto, sen dúbida. Entonces, pois iso é unha cuestión que esperemos que ano que ven non haxe que pasar isto. Este ano eu, por exemplo, non puden ir á catedral, bueno, primeiro xa non se celebrou na catedral, o ano pasado tampouco, porque estaban en obras na catedral. As obras da catedral, da restauración da fachada, claro. Pero podemos ir igual todos. Este ano fíxose tamén San Martín Pinario, viñeron os reis, sí. E entón, claro, redúxose máis a capacidade do aforo, non? Entón, pois, eu, concretamente, xa non pude ir, non? Bueno, a máis que decidiuse que foran, pois, que teñemos só a 5 plazas, pois había que decidir, entón decidimos que foran os de Santiago, que estaban ali, pois que xa foran eles. E os que somos membros da cofradía do Apóstolo. Bueno, isto foi eso, pois, os fogos non son os que teñen que ser. Unha celebración atípica en definitiva, non? Exactamente, que non ten nada a ver co que é o Apóstolo, a festividade do Apóstolo, e que agardamos que o ano que ven sexa normal e volva a ser Santiago que ten que ser. Pois Tino Lores, como sempre, un placer recibirte aquí en Canal Rías Baixas no Verán. Nos de contado imos ver a primeira actuación musical desta semana. Nosa convidada é Sheila Patricia, que nos ten preparada aí unha actuación moi chula. E eu quedo aquí con Tino, brindando, se te parece, Tino, pois polos peregrinos e polo camiño portugués. Así será. Un manto de estrelas xa cobre a tarde, silenciosa ría acunando vai, poñéndolle o ritmo na lingua da lúa. Soben as mulleres coa pleamar, poñéndolle o ritmo na lingua da lúa. Soben as mulleres coa pleamar e baixan coas redes, soben coas mareas, entre os caramuxos, ameixas e o sal. Cavan as súas forzas na terra mollada, cabeliños de augamans de coral. Cavan as súas forzas na terra mollada, cabeliños de augamans de coral. Un manto de estrelas xa cobre a tarde, silenciosa ría acunando vai, poñéndolle o ritmo na lingua da lúa. Soben as mulleres coa pleamar, poñéndolle o ritmo na lingua da lúa.
manto de estrelas xa cobre a tarde. Que tal, como vai indo este verán? A ver. Ben, hai música que é importante despois de como viu a cousa este ano, así que moi ben, moi Iso feliz. é importante. Iso Bueno, é moi falamos, se importante. che parece un poquinho da túa música, ti fas aí moita mestura. Ahora acabamos de ver un tema, digamos, tradicional, non? Da nosa terra, Ajá. pero ti mesturas moitos tipos de ritmos, moitos tipos de sons, non? Tamén. Así é, bueno, este é un tema inspirado nas mulleres mariscadoras, no que recurrín a motivos moito máis tradicionais, como ti dis, e teño temas máis funkis, hai máis experimentación Tamén e música demais. electrónica por aí, Música non? Tamén. electrónica é o que ven agora. Aínda non chegou, pero está vindo. Bueno, pasiño a pasiño, ademais, folk, fado, jazz, daslle a todo, ao final. Bueno, é que eu trato, ao final, eu encádrame un pouco no world music, no? Que é un termo así que sona un pouco raro aínda, pero é un xénero musical, no? As músicas do mundo, non? Músicas do mundo, claro, e ao final eu fago un pouco percorrido, veño dende aquí, dende a terra nosa, non? Facendo un pouco percorrido por todos os lugares que eu coñezo ou dos que eu teño un pouco de raíces, non? Como Argentina ou Portugal, que está aquí ao lado. Porque ti, as túas orixes, parte das túas orixes, están precisamente na Argentina, non? Claro. E a túa música, precisamente, inspiras en parte tamén nos ritmos, non? Daquelas terras. Eso é, porque, por exemplo, este tema ten metade Galicia, metade Argentina, non? E a nivel musical, quero dicir, compositivo. E outros temas veñen de aquí puramente, e Argentina pola parte de meu pai, Claro. e Galicia pola parte de miña nai, entón eu fago esa mestura un pouco. Bueno, te veches outro día, hai uns días, no Concello de Bueu, un concerto, eses concertos da nova normalidade. Ajá. Contame un poquinho, como foi esa experiencia, ti, dende outro lado, dende enriba do escenario, como viviches ese momento? A verdade é que é moi guai volver. É moi Iso é chulo. importante, primeiro volver, non? É moi chulo porque as sensacións que se experimentan aí non o sabes, ás veces esquécelo, non? De tanto estar na casa. Eu nunca estuvera tantos meses na casa metida. No, supoño que ninguén No. nos que nos está a ver estivera tanto tempo metido na casa. Entón, bueno, é unha experiencia nova, é saborear todo iso e que o saboreas moito máis forte, non? Pero polo demais está sucedendo todo con moita normalidade, realmente. A xente moi agradecida, concertos un pouco máis de lonxe, ás veces, polas distancias, O non? público separado, un poquinho diferente, non? Non hai... Nese sentido, para a miña música, por exemplo, non influe moito porque podes estar sentado, non? Claro. Pero sí que sería moito máis chulo poder estar máis perto do público, non? Bueno, Sheila Patricia volverá a estar connosco aquí no Verán dentro duns minutiños. Nos agora, se lles parece, continuamos con máis cousas. Un dos problemas que se nos presenta seguramente que a moitos de vostedes agora nestes meses de verán é conciliar, non? Os nenos, as nenas, conciliar a actividade laboral coa actividade de lecer, co tempo libre que teñen os rapaces. Bueno, aquí no Concello de Sanxenxo teñen en marcha o Concilia e alá que fomos nós investigar a ver de que vai iso. Pois debido á situación sanitaria este ano do Covid, o único programa que fixo o Concello foi este, Concilia, donde para poder vir os rapaces tiñan que estar empadronados no Concello e que os dous pais estuveran traballando. Os meniños é moi importante porque debido a esta situación estuveron moito tempo confinados e necesitan socializar con outros nenos nun espacio que sea seguro e para os pais ter un lugar onde deixalos mentres eles están traballando. E cada semana facemos un pequeno taller. Despois facemos xogos cada vez que cada grupo está no seu espazo para que non se mezclen entre sí. Facemos xogos, por exemplo, teñen cartas de OU, teñen o 4 en raya e despois diversos xogos de movimento. Para merendar seguimos todos os días diante do pabillón para que lles dé un pouco aire. Despois facemos, por exemplo, vamos á playa, pero moitas saídas tampouco facemos para que os nosos nenos non estén con outro tipo de xente. Sobre todo
a incomodidade de levar todo o día a máscara, para os rapaces é o máis incómodo. Despois, aquí nos espazos, si que gardan en non relacionarse uns grupos con outros, o que intentamos é que o pasen ben dentro desta anormalidade que temos que vivir. Os nenos o que máis lle gusta é poder estar con outros nenos xogando. Bueno, Hugo, pois contanos, como estás pasando aquí nestas actividades? Bien, muy bien. Aquí todos jugando, se está fenomenal. Genial. Muy bien, genial. Muy bien. Muy bien. Que é o que máis che gusta facer aquí? Jugar al fútbol y estar aquí con mis amigos. Y con los grupos estamos haciendo actividades entre todos y el que gane se gana un premio. ¿Sabes cuál es ese premio? Helados. Jugar con los demás niños. Suena la música y tenemos que bailar y cuando se para tenemos que quedarnos en la postura que estábamos. Pues porque tengo muchos amigos. Ah, ¿y qué es lo que más te gusta hacer aquí? Jugar a juegos. Pues aquí jugamos, también hacemos amigos. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de orixe Rías Baixas. E Concello de Sanxenxo. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas. Pois xa estamos de volta no Verán Verán aquí en Canal Rías Baixas, pero tamén, xa saben, a través de Televigo, Telemiño, a Televisión de Ferrol e a Canle Ribeira Sacra. Marchamos precisamente cara a Ribeira Sacra, onde están a celebrar o Sacra Festival, ali ao ladiño do Río Miño. O evento tivo que adaptarse este ano a esta nova normalidade e o que fixeron foi deconstruílo para que sexa aínda máis sostible. É unha reportaxe dos nosos compañeiros e amigos de Canle Ribeira Sacra. Ola, amigas e amigos do Verán Verán. Aquí estamos un ano máis dende a Canle Ribeira Sacra, felices de acompañarvos. E iniciamos a tempada aquí, a beira do río Miño, en plena Ribeira Sacra e con festa. Un festival que nos acompañará durante todo o verán en diversos espectáculos e que comeza con danza, con enoturismo e con música en directo. Aquí, ao meu carón, en Pincelo, iniciouse o verán dun xeito moi respectuoso co territorio e coas persoas que o habitan. Benvidos ao Sacra Festival. Brillas más de lo normal. No hay sombras, no hay colores oscuros. Tú brillas, brillas más de lo normal. No hay dudas, todo es transparente. Las horas solo pasan por tu lado sin tocarte
mucho dejándote espacio, como un susurro con sumo cuidado. Pois seguimos no Verán Verán aquí en Canal Rías Baixas, pero tamén a través de Televigo, Telemiño, Canle Ribeira Sacra e a Televisión de Ferrol. Xa dicía eu a semana pasada que o cinema galego está a vivir tempos dourados. E hai 7 días a protagonista era a película de Ignacio Vilar, María Soliña, hoxe a quenda da Illa das Mentiras. Recibimos aquí neste set que temos instalado no Paseo Marítimo de Silgar, aquí en Sanxenxo, a directora desta película, a Paula Cons, e tamén a unha das actrices protagonistas, Vitoria Teijeiro. Que tal? Moi boas e benvidas ao Verán Verán. Moitas grazas. Bueno, antes de nada, supoño que este é un Verán Verán de moito trafego, non? De moita actividade con esa película que acaba de sair do forno, Paula. Sí, afortunadamente, ademais os medios estades respondendo de maravilla, entón, afortunadísimamente, estou todo o día facendo entrevistas e pendente, pois, tanto de todas as novas alrededor da peli, vai. Unha película que se centra nunha traxedia, en toda unha historia con maiúsculas, a historia do suceso do Santa Isabel, ano 1921, imos ir situando un pouco a película, dicía toda unha traxedia, máis de 200 mortos, uns 55 supervivintes e 3 heroínas, unha delas ti, Vitoria. Sí, unha historiaca e unhas mulleronas, así que eu a verdade cando surdiu a posibilidade do casting comecei a mirar e sorprendeume un montón non saber nada destas mulleres e a verdade que é impresionante o que fixeron e como no transcurso do tempo, pois non... Sí que é verdade que en Ribeira sí que as coñecen, pero en moitas partes de Galicia non eran mulleres descoñecidas. Dicía que Vitoria é unha desas heroínas, unha desas 3 heroínas, porque sodes 3 protagonistas, 3 mulleres de Sálvora, veciñas de Sálvora, que se lanzaron ao mar, non? A rescatar a eses supervivintes, non? Un poquinho é así a historia. Sí, porque os homes estaban, porque todo isto pasa o 1 de xaneiro, os homes estaban, disfrutando do fin de ano, do ano novo, e elas estaban, quedando na illa, coidando as mulleres. Un pouco de como tamén queda. Cando escoitan que sucede todo isto, sí que algunhas das persoas decidiron ir a Ribeira a dar o aviso, pero elas entenderon que se non ían, tiñan que dar toda a volta, a xente ia ir nadando ata a illa e ia justamente contra as rochas, que é o que lles pasou a moitos, ou seja, que se non decidisen dar eses viaxes non puidese, ningún sobrevivinte quedaría. Estou seguro que moitos dos espectadores que nos están a ver a través do resto de televisións compañeiras seguramente descoñezan esta historia que aquí nas Rías Baixas coñecemos como a historia do Titanic galego. Como chegaches ti, Paula, a entrar en contacto con esta historia? Dicir, eu teño que facer algo con esta historia porque me parece unha historiaza. Pois mira, a verdade que eu creo que é unha historia absolutamente descoñecida, porque moitas veces os xornalistas me din perdona que non a coñezo, non, é que non se coñece en Galicia. Entón unha amiga miña foi a unha pequena exposición que o ano pasado estivo aquí nun dos hotéis de Tino Vieitez e me trouxe un pequeno folleto. Eu pensei que era un fake. Dixen, isto non é verdade, isto é unha exposición sobre un acontecemento inventado, porque non me podía creer que non o coñecera. Claro. Empecé a investigar e xa vin que, que as dimensións, e despois, como hai moitos libros publicados, un é de Xosé María Fernández Pazos, pois xa empecé a ver as dimensións e dixen, a verdade que eu creo que aquí hai unha historia, e sobre todo, cando coñecín a figura delas 3.
Elas tres son, digamos, a clave, non? O eixo central desta película, non? Supoño que, tirando deses fíos, moita documentación, moitas cousas por investigar, moitos cabos que atar tamén, non? Sí, a min, sobre todo, hai moito investigado e moito dato, pero que faltaba por encher, digamos, que no terreo das emocións. Eu, cando me entrevistei con Xosé María, eu dicíalle, pero como son elas? E como se sentiron? E como falaban? E claro, aí el sí que se quedaba como dicindo, bueno, eu son máis académico, fixeime nos datos, isto, e entón aí dixen, isto a min o que me interesa, sobre todo, como sobrevive unha muller calqueira, o que deberon elas ver en alta mar, o espectáculo dantesco, non? E como solucionas, coas poucas ferramentas probablemente emocionais que elas tiñan, como te enfrontas a un shock postraumático. Sí, a un suceso, non? Uns feitos como eses nos que ao final se botaron ao mar, rescataron a xente sen mirar atrás, non? Por decirlo de algún xeito. Sí, bueno, e incluso cousas tan tráxicas e tan fortes como incluso ter que decidir entre a túa vida e a doutro, e o mellor ter que golpear a alguén para que non te tire ao mar. Claro. Tamén hai unha parte de ficción, non? Dentro da propia película, unha parte ficcionada, porque claro, detrás do naufraxio, o que estábamos comentando, non hai moitas cousas que é imposible, un século despois, non? Casi un século despois é imposible de saber con exactitude todo o que aconteceu, e é unha parte tamén ficcionada dentro da película, non? Hai moito, porque eu xa chegado un momento de que ateme que non quería facer un documental. Isto é unha película, xa digo o inicio da película, inspirada libremente, non baseada en feitos reais. Claro. E, bueno, tamén me apetecía xogar con certos conceptos que son de outras zonas, como da Costa da Morte, e entón, bueno, mesturamos cousas que son verdade e outras que non teñen nada que ver co que aconteceu en realidade. Pero sí que o que queda é o interese por investigar sobre o tema, e tamén o que queda é coñecelas a elas, e facerles unha homenaxe que xa ia tocando. Houbo, se non me equivoco, xusto despois do afundimento do Santa Isabel, houbo algunha que outra homenaxe, pero a estas tres heroínas de Sálvora non lle acababan de gustar estas homenaxes, non? Dice que bueno, claro, que é complicado, non? Porque para min, por exemplo, non, cando me documentaba sobre elas, non, porque sí que é verdade que a muller de antes pois era de outro xeito, non? Aínda que a muller de agora tamén temos moito de heroínas, non, ás veces. Pero sempre cando comentabas, non, a xente de Ribeira coñecidas das súas netas, dicían, é que a muller de Sálvora era de outro xeito, porque elas brava, non? Agora. Elas non tiñan, e decías, ás veces eu non lembro que dicían que sorrisen, porque elas traballaban, tiñan tanto que facer, elas remaban, elas sacaban os seus fillos adiantes. Entón, claro, esa parte emocional que para nós é como, bueno, pois tan natural e que non se poida sacar nunca, pois como indagábamos niso, non? Despois, pois claro, despois de facer iso, con todo o seu trauma, lles dan unha homenaxe en Vigo que é probable que nin visitaran, nin... Entón, supoño que... Aparte, claro, dende Sálvora, no medio de Vigo, claro, de repente como un circo, un shock tamén, despois de todo vivido. Claro, que supoño que o mellor lle sobraba a elas todo iso, era un pouco olvidar, e que nos comentaban que elas non falaban prácticamente nas súas familias, foi algo que non quixeron estar, que querían, pois eso, remontar e seguir coas súas vidas e non falar diso, porque eso, por aí todo. Falamos de tres heroínas, María, que está representado neste filme a través de Nerea Barros, Cipriana, con Ana Oca, e Josefa con Vitoria Teijeiro. Como foi a construción desa personaxe? Como é a túa Josefa? Pois a mí costábame, porque eu son bastante así como extrovertida, non? Me gustame así sacar a cousa, resulta que teñamos que ser opostas, María é o persoaxe que, bueno, sobre o cal a protagonista, sobre o cal pasan todos os acontecementos, viña ben ter unha, pois esa amiga, esa persoa que tes, pois esa... Eu penso que é un pouco o sentido común e ela é acción. Entón, ante esa forza estaba Josefa pensando todo, dándolle voltas e moi metida para dentro. Eu lembro que Nerea, ti Paula me dicías, un bichiño, e dicía, no, bichiño, menos es máis conter, non? Como vivir para dentro, non? En certos aspectos, non? Tamén. Bueno, hai unha cousa que non saiu como agardaba ninguén do reparto, nin como agardabas ti, Paula, que foi a estrea, porque cando estaba todo xa listo, no mes de maio, para a estrea deste filme,
aparece o coronavirus, non? Aparece o coronavirus. Eu nun primeiro momento, aparece o bichiño, eu negábame a creer de verdad que nos levaba por diante a estrea. Eu dicía, no, eu falaba co produtor e dicía, no, xa me din as miñas amigas, as neumólogas, que no, que co verán xa marcha. Que xa marcha. Pero claro, ao final, pois sí que xa arrasou. E bueno, todo foi diferente ao esperado. Primeiro estreamos en Argentina, que é rarísimo, nunha plataforma, foi un exitazo, pero claro, ti pechada entre 4 paredes, falando con Argentina, recibindo noticias da Argentina, o sea... Si, todo isto das teleconferencias e todo isto que se montou agora, non? Total. E despois nada, atopar unha solución para que a peli se vexa, para un pouco, bueno, non sei, intentar atopar un oco realmente. Porque houve unha estrea virtual a través dunha plataforma digital, non? Que estabas comentando que os espectadores que nos están a ver poden, dende a súa casa, acceder non a esa plataforma e ver na súa casa con toda a tranquilidade e con toda a seguridade do mundo esta película, non? Sí, poden vela en Filmin, non fai falta ser subscriptor, xa simplemente ir, bueno, pois incluso podes alquilar únicamente a película, e vai estar ali un tempo, un mes. Bueno, eu recomendo que vayan ali, porque, bueno, a idea é un pouco, pois, facer moito ruido na plataforma para que todos os cines nos reclamen, e invertir totalmente o paradigma. Claro, que moitas veces, verdad que che interrompo, moitas veces películas feitas aquí en Galicia teñen dificultades, non? A veces para acceder a cines, non? Como estabas dicindo ti agora. Sí, a distribución é moi complicada. Eu creo que neste caso, no noso caso, non, porque eu creo que o público galego agora apoia moitísimo o cine feito aquí. E a nosa idea é, o 2 de outubro, ir a cines en Galicia, polo menos en Galicia, cando menos. Despois, bueno, pois o mellor tamén podemos intentar soñar con ir a outras cidades de España, o sea, o mundo ao revés. Claro. O mundo ao revés. Dicías ti outubro, pero en setembro, se todo vai ben, tamén estrea en Ribeira, non? Estrea en Ribeira, abrimos o Festival de Cannes, e algunha noticia que ainda non se pode contar. Bueno, pois estaremos atentos a esas noticias que nos conta Paula, veremos a ver en que consiste. Onde tamén estades é en Asia, ni máis ni menos, no Festival Internacional de Cinema de Xangai, e ademais, polo que eu sei, con boas noticias que nos chegan dende alá, non? Sí, con excelentes noticias. Ainda hoxe me comentaron que se agotaron todas as entradas e que a peli gustou moitísimo. Despois, ademais, bueno, pois claro, se te abre o mundo asiático, o mercado asiático, que iso é inconmensurable. Bueno, pois temos xa ofertas para comprar a película, para levala a cines, que hai que recordar que hai unha película española que foi Contratiempo, que fixo unha taquilla brutal ali, o sea que hai como un namoramento co thriller español. Pero que pasa en Asia, que pasa entón co noso cine? Eu creo que lles encanta, non sei, a ver, eu creo que é que se fai moi bo cine en España, claro, eu creo que o thriller agora mesmo é un momento gusto. Claro, non xuntase unha cousa coa outra, non? Eu intento pensar e digo, bueno, coa nosa peli tamén hai unha cousa de que eles teñen moito respeto polo rural e polo antropolóxico e polos usos, non? E costumes. Unha xente que sempre ten como un respeto e un cariño polas súas tradicións, non? Cosa que igual aquí a veces se nos esquece un pouquiño, non? Claro, pero a nosa peli é moi antropolóxica, entón tamén hai un punto no que din, bueno, pois hai ese respeto tamén, e despois tamén eu creo que lle sona a outra galaxia, e tamén é refrescante eso, o sea, os códigos da película se entenden moi ben, pero o mundo creado para eles... diferente, claro, entón, me imagino que será eso. Bueno, proceso de grabación, Vitoria, como foi traballar con Nerea, con Ana Oca, bueno, co resto do reparto, non? O resto de compañeros e compañeras, que tal foi esa experiencia? Pois foi estupendo. Eu lembro que cando me dixeron que o elenco, dixen, ai, miña madriña, bueno, tranquilidade, son unha profesional, levo moitos anos, pero sí que é verdade que dende o minuto cero Nerea xa me dixeron, Nerea, quere coñecerte e tal, e coñecímonos, fixemos unha lectura e despois me chamou, me dixo, mira, conta comigo pero que queiras, eu vivo en Santiago, podemos e tal, e ven a dormir, porque os personaxes é verdade que eso penso que se nota na película, que, bueno, que ian máis alá, pero eran mulleres que dormían no mesmo espazo e que había unha convivencia moi de familia. Con Ana tamén, a verdade que é maravillosa, o elenco era galego, entón xénteste moi ben, o gran Dinetti, pois facíanos sempre as sesións moi alegres. Eso que comentabas ti, non? De cando hai que transmitir esa conexión, esa proximidade entre os actores e as actrices dentro da película, ten que haber fora tamén algo, non? Para que despois se plasme na grabación, non? Ás veces non hai, por desgracia, pero cando xorde, pois é maravilloso, porque vai máis aló, entón
ter actrices tan xenerosas como ela, pois faite todo moito máis cómodo. E tiñamos tamén a Aitor Luna, que nos daba aí unhas alegrías, moi bo actor, e moi estupendo velo, entón estábamos encantadas. Bueno, que tal foi traballar con Paula agora que se estreaba a súa ópera prima, o sea, a primeira longa metraxe de ficción, agora que non nos escoita, que tal foi traballar con ela, esa experiencia? Pois mira, moi ben, porque eu, claro, é verdade que traballei en audiovisuais, ás veces, pois bueno, prima o tempo en audiovisual, non podes tampouco compartir tantas cousas como ti quixeras os personaxes, no mundo do teatro, pois bueno, pois ás veces tamén vai todo rapidísimo, pero é a primeira vez que, bueno, que participo tanto da historia, onde o minuto cero xa non nos deu a posibilidade. Se queredes ir a Ribeira, aí estábamos as dúas en Ribeira, poñéndonos aí a tompra, bueno, pois facernos con todo este proceso, bueno, a familiaridade, eu nunca tive unha directora que me estaba mandando mensaxes como estás, e estás bárbara e tal, e te daba, claro, tes tanta confianza pola súa parte que entón ti podes voar, porque dis, bueno, non sei se está tarada ou non, pero aí mostralo porque ela di que sí, así que eu vou con ela. Bueno, falabas ti antes de Arxentina, porque a película evidentemente ten un acento galego como a copa dun pino, pero a Arxentina tamén ten moito que ver aquí nesta película, non? Sí, porque o barco ia a Arxentina. Entón, bueno... Era un barco de emigrantes, non? Que iba parando en varios portos, con destino a Arxentina. A Bos Aires, sí. Sí, entón, bueno, sí que me apetecía moito aproveitar iso, e a verdade que, bueno, pues a mí me apetecía meter un personaxe que fora de fora, pareceume que a verdade que fora arxentino me encantaba, porque tamén me daba a posibilidade un pouco de lembrarlle a xente que agora as veces que miramos por enriba do ombreiro os emigrantes, lembrarnos que houve un tempo no que alá estaban moito máis evolucionados que acá, entón tamén me apetecía xogar con iso. Hai outra parte da película que a min me gusta moito, que é a súa banda sonora, con Guadi Galego, coa súa incrible voz, unha cedeiresa de Ferrolterra. É todo un luxo, non, contar con ela para esta grabación, non, para esta película. Sí, mira, eu xa, cando coa canción Matriarca xa escoitaba, sempre dicía, Dios, eu quero unha canción así nos títulos de crédito, e Guadi é amiga. Entón, pois nada, falei con Guadi e con Pablo e Pedro Pascual, que son os compositores, non, claro, de Sálvora, que como se chama o tema central da película, non? Exacto. E nada, aceptaron o momento, e bueno, con Guadi a cousa foi que lle mandei a película, e agora mandoume cantada a canción, o sea, ela di que como veu tanto, que lle moveu tanto por dentro que xa tiña a canción, e claro, bueno, flipei cando a escoitei. E te vou dicir unha anécdota. Contame. A primeira vez que escoitei a maqueta da canción, escoitei aquí en Sanxenxo. Aquí en Sanxenxo, ves, pois era o destino ir ao verán. Sí, é verdad. Pois a verdade é que é unha canción ben fermosa, se teñen oportunidade de vela xa esta mesma noite a través do YouTube, poden vela tamén, onde a teñen pendurada esa canción Sálvora con Guadi Galego a fronte, que é unha auténtica pasada de canción, como unha auténtica maravilla foi falar con vos, e unha maravilla tamén esta película que, dende logo, a ter un éxito asegurado. Moitísimas grazas por achegarvos hoxe ata o verán aquí ata Sanxenxo. Nos agora descansamos un chisco, tomamos folgos, quedamos coa seguinte actuación da nosa convidada de hoxe, Sheila Patricia, e eu quedo aquí con Paula e con Victoria, brindando con Martín Kodax polo éxito máis que asegurado desta Illa das Mentiras. Un placer. Me dijiste que te irías y aún sigues ahí mirándome. Me vas, me vienes, me palpitas, me tienes a tus pies. Yo que no había reparado en tu sonrisa, un soplo fresco, un desenfreno, esa manera tuya de andar por la vida me está matando y ya no sé qué hacer contigo. Ya es hora de ser francos, ya es hora de decir si sí o si no. No es que el aire que respiras me ahoga en esta habitación. Y ahora toca para mí, toca para mí, toca para mí, te quiero sentir. Y ahora toca para mí, toca para mí, toca para mí, te quiero sentir.
dijiste que te irías y aún sigues ahí mirándome. Me vas, me vienes, me palpitas, me tienes a tus pies. Yo que no había reparado en tu sonrisa, un soplo fresco, un desenfreno. Esa manera tuya de andar por la vida me está matando y ya no sé qué hacer. Contigo, porque ya es hora de ser francos, ya es hora de decir sí, sí o sí no. No ves que el aire que respiras me ahoga en esta habitación. Y ahora toca para mí, toca para mí, toca para mí, te quiero sentir. Y ahora toca para mí, toca para mí, toca para mí, te quiero sentir. Y ahora toca para mí, toca para mí, toca para mí, te quiero sentir. Y ahora toca para mí, toca para mí, toca para mí, te quiero sentir. Toca para mí, le, toca para mí, toca para mí, toca para mí, toca para mí. Oh yeah. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de orixe Rías Baixas. E Concello de Sanxenxo. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí Albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide Albariño Rías Baixas. Aquí seguimos no Verán Verán, supoño que xa están desexando coñecer cal é a candidata de hoxe a converterse na praia deste Verán Verán de 2020 deste Concello de Sanxenxo. Hoxe presentamos a praia de Paxariñas, un areal pequerrecho, pero con moito encanto. A praia que visitamos hoxe é unha das máis pequenas, pero máis fermosas do Concello de Sanxenxo. Está agochada entre unhas zonas rochosas. Seguídeme, porque hoxe imos a coñecer a playa de Paxariñas. Si me quieres no me hagas esperar por ti. No tenemos tiempo para perder así. Solo tenemos una vida para bailar. Solo tenemos una vida para amar. Por que escolliches esta playa de Paxariñas? Bueno, escollín esta porque gusta de moito. Cando hai vento, para min é a máis abrigada. Es eso, que es recogida, poca gente, la arena, el agua transparente, las vistas, tienes las CIES, las OMS. Es recogidita, los días que viene viento por ahí, pues aquí se está resguardado. Bueno, nos la recomendaron, dijeron que estaba muy bien y la buscamos en internet y muy tranquila. Porque es muy bonita y es pequeña y los niños aquí se ven bien y no es tan grande como otras que a lo mejor para controlar a los niños es más difícil. Vivir sin ti. Pues o tomar el sol, venimos al agua o alguna actividad acuática. Unas motos de agua, por ejemplo, venimos a probarlas a ver. Jugando a hacer un hoyo y después ponemos los pies para relajarnos. Generalmente relajarnos. Generalmente solamente vivimos a ducharnos, para toalla, ducharnos. Pues hacer castillos, bañarnos cuando el agua nos deja porque está muy fría. Hay poca gente, que no está todo lleno y no sé, el ruido también, que solo se escucha el mar y así, está muy bueno.
unha praia bastante tranquila, pequeniña, terá máis ou menos 200 metros, e nada, desde aquí os dous socorristas podemos vigilala bastante ben, e a xente cumpre as normas. Ven conmigo, súbete, acércate un poquito, boricua, dominicano, colombiano, mexicano, hey, hey, hey. Pues yo la verdad es que soy de sombra, así que yo normalmente me quedo leyendo, me pego un baño rápido y vuelvo a la sombrilla. Yo particularmente, bañarme y tomar el sol. Y la compañía, claramente. Leer un poco, estar tranquilos, mojarnos, estar en la parte de las rocas. Al otro lado de las rocas hay una cueva muy bonita. Bueno, hay unas cuantas cuevas y la verdad es que son muy chulas. Esta playa además ten un sendeiro moi bonito que enganza aí arriba e chega logo hasta a playa de Montalvo. Entonces, se de feito sigues andando, chegas á seguinte praia e vas logo polo monte e tal, o sea, é moi bonita. Podes chegar incluso polo sendeiro que ten o concello hasta a playa de Bascuas. Boricua, dominicano, colombiano, mexicano, venga, venga, baile, ven conmigo, súbete, acércate un poquito, boricua, dominicano, colombiano. Un saludo para Bram Bram. The prize now I'm gonna spring, goal number 1, tattoo on my hip, took a long time, do you think I could sleep, straight to the top, goal number 1 hit. Esta pequena playa de Paxariñas está rodeada por un sendeiro que percorre toda a praia. Ademais, é parte do Camiño de Santiago. Este sendeiro nos leva a ter unhas vistas espectaculares da Illa de Ons e con elas nos despedimos. Ata logo! Bueno, pois xa acaban de ver a praia de Paxariñas, é outra das candidatas a converterse na praia deste verán de 2020 aquí no concello de Sanxenxo. Vai competir coa praia que lles imos amosar a semana vindeira, que é a praia de Canela. Será a candidata que lles amosemos no verán da semana que ven. Por certo, nas votacións das dúas anteriores semanas, dos dous anteriores programas, xa temos praia gañadora e a praia de Montalvo, que veremos se finalmente pasa ás seguintes fases e se acaba convertendo na praia deste verán. Xa saben, poden ir votando a través do Facebook deste espazo do programa Verán. E mentres vostedes van aí entrando nesa rede social, nos aquí seguimos con máis cousas. A nosa seguinte convidada podemos dicir algo así como que é a amiga da verbena, e xa verán agora por que o digo. Fátima Pego, cantante, que tal, como estás? Benvida ao Verán. Moitas grazas, un placer. Bueno, antes de nada, preguntarche como vai o teu Verán. Pois a verdade é que está sendo un verán moi atípico, a verdade é que foi un parón forzoso como de tantos e tantas persoas, e a verdade, pois eso, adaptándonos á situación que estamos a vivir e, bueno, levando da mellor forma posible. Claro, dentro duns minutos falamos do teu proxecto en solitario que hoxe ves aquí a presentar, pero que, claro, ti eres a cantante da Panorama, da orquestra, a máis emblemática, das máis emblemáticas de Galicia. Claro, bueno, son unha delas, somos dúas rapazas coa miña compirena. Un verán sen verbenas, como se vive? Pois a verdade é que é duro, é moi duro, porque eu penso que a verbena en Galicia está moi arraigada, sobre todo no verán, como parte do noso ADN. Eu penso que os galegos e as galegas non disfrutamos de outra cousa máis que de ir á praia, de ir a unha verbena, de ir a comer pola nosa oferta gastronómica. Entón, creo que todas esas festas que temos por todos lados. É dicir, creo que bueno, que estamos a sufrir non só os que traballamos nela, senón tamén os que disfrutan dela. Creo que estamos aí sempre encantados de ir a 20.000 festas, 20.000 romerías por aí adiante. E este ano, pois nada, que non poido ser, que non hai maneira. Ser, efectivamente. Na Orquestra Panorama levas dende o 2019. Acabas de chegar, como a quen di, procedente, ademais, doutra das grandes, da París de Noia. Efectivamente. Como é traballar nunha orquestra destas dimensións? Pois é a par, digamos, duro, porque require de tanto físicamente como mentalmente un esforzo grande, pero ao mesmo tempo é moi satisfactorio, pois recibes o cariño de moitísima xente, o agarimo de todas as galegas e de xente de fora de Galicia, incluso, porque moitas veces pensamos que a verbena é algo que é moi noso e é certo, pero fora de Galicia tamén hai moita verbena, non? Efectivamente, e coñécennos. Vos, ademais de traballar en Galicia, tamén colledes outras partes de España, non? Efectivamente, si facemos xira polo resto de España, é verdade que temos unha acollida fantástica. E ali onde vai a Panorama,
pois a verdade é que O gusta. campo da festa está cheo sempre. Sí, a verdade é que sí, non sabemos como, a veces chegamos a un pouco pois, moi lonxe de aquí, ao mellor decimos, bueno, aquí non sei se haberá ninguén, pois efectivamente, aquelo acaba a reventar. O certo é que ti ben dicías que a xente ten ganas de verbena, ten ganas de festa, pero este ano non vai poder ser. Mandamos ao noso compañeiro, a Juanma Lorenzo, polas rúas de aquí de Sanxenxo, a preguntar como se vive este verán sen verbenas. Son las 12 y la fiesta apenas comienza. Sacúdeme esas piernas con destreza, no hay tristeza. Que lle parece a vostede que non poida haber verbenas este verán? Pues mal porque la gente quiere vivir. Dame moita pena, a verdade. Es una pena, pero tal como están las cosas, pues o las hay con muchísimo cuidado o mejor aplazarlas para el año que viene. Va a quitar la ilusión de muchísimas cosas. Un verano un poco diferente, porque a mí me gusta mucho la música en vivo y me hubiera gustado que hubiera estado amenizado. Hombre, da pena, pero bueno, es lo que toca, hay que aguantarse. Fatal, es que nos encanta la fiesta a nosotras. Fuego, fuego. No vinimos a llorar, vinimos a gozar. Que suenen los tambores y las penas maná. Cale de todas as orquestas galegas, cale a súa favorita? A Panorama é a que máis me gusta. O satélite. Y la sintonía. Mejor la París de Noia, por ahí no sé si existe ya. Panorama, está claro. Panorama, sí. Bueno, non teño canción de verán, todas as que sean bailables gustanme. Despacito. Despacito. Cruzando el mar, por primera vez te vi, para ir a San Censo a buscar un amor que perdí. Desde Jordi Dan desaparecieron las canciones del verano. Desde la barbacoa de Jordi Dan, el tiburón, bueno, de la época nuestra. Ahí está, el tiburón. Ahí está, el tiburón. Ahí está, el tiburón. Se la llevó el tiburón, el tiburón. Pasamos de Ricky Martin y Chayanne, que eran dos o tres ese verano, que sacaron un montón. Fue el verano del 99. La copa del amor, ¿no? Algo así, Hombres G me gustaba moito. Enemigos de Aitana. Confundimos el amor con lo que tuvimos, terminamos siendo enemigos. Quisiste prometer, yo te quise creer, pero al final tú y yo nos perdimos. Érase una sansencina, más hechicera que un serafín. Calladita, yo creo, calladita. Ella es calladita, pero para ser atrevida. La barbacoa, el chiringuito, el chiringuito. El chiringuito, el chiringuito. El chiringuito. Vino hacia mí corriendo y me dio un beso de amor. Bueno, pois xa acaban de ver o coronavirus que quitounos as verbenas, pero non nos quita as gañas de cantar. E claro, agora abrimos o debate, o eterno debate das cancións do verán. Xa acabamos de ver aí eses artistas que nos cantaban no vídeo, Fátima. Cancións do verán, un debate que abrimos todos os anos e que sempre trae algunha que outra polémica. Para ti, cal é a canción do verán, digamos, a de todos os tempos? A de todos os tempos, pois iso é moi complicado. É unha pregunta complicada esta. Vou quedar de moi rebella, pero eu creo que o mítico sigue sendo un pouco Jordi Dan para os de antes. É un clásico, como víamos aí no vídeo. Sí, e creo que hoxe en día estáse collendo ese posto un pouco Luis Fonsi, tamén anda por aí, tamén que sempre todos saca os veráns súa... asoma, non aí a cabeza. Eu quedo con Soni Selena, un pouco desa quinta. Tamén. Ti eu que somos unha quinta, eu quedo con esas cancións. A verdade é que sí, eso soa a festa e soa a verán. máis alá da canción do verán, hai un tema que quizáis ao remate deste ano, digamos, pois esta era, señores, a canción do verán en Galicia deste 2020, a Meiga da Verbena. O Gallá, sería fantástico, a verdade é que é un novo single que saquei xunto ao meu compañeiro DJ Sonic, un DJ coñecido por todos, e a verdade é que nos gusta sacar este tema precisamente porque estamos sempre apostando polo dance en galego, que é algo que pois non é moi común e que ten moi boa acollida, non só entre a xuventude, como pode parecer, senón entre todo o público en xeral, sí que lles gustan porque son cancións moi alegres, moi animadas, entón creo que para o verán pois é
é unha boa opción. Claro, que ti decías facer, neste caso, un tema con moito ritmo, con moito gancho, en galego, non? E a veces pensamos que a música en galego queda relegada ao folk, queda relegada ás nosas tradicións, que tamén, evidentemente, é fundamental na nosa cultura, pero o galego, como calquera outra lingua, abre as portas, pois neste caso, para as pistas de baile, por exemplo. Pois sí, creo que ademais encanta a xuventude, é unha forma tamén de chegar con o noso idioma a esa xuventude que ao mellor lle costa un poquinho máis arrancarse a falalo, pois eu creo que hasta lles pode ser unha porta para decir, pois mira, que tamén mola, o galego mola, claro que sí. Dicías ti que este novo tema, a meiga da verbena, está composto coa colaboración, coa axuda dun DJ Sonic, o que ti xa traballaches en algunha outra ocasión, non? Sí, xa fixemos o verán pasado, fixemos Festa Rachada, que tamén foi un tema que tivo moi boa acollida, que nos dou moitas alegrías, bueno, quixemos repetir, dixemos, non hai unhas en dúas, e entón... Nin dúas en tres. Pois tamén, pode ser, entón, pois aí apostamos, dixemos, vamos a por outra, e bueno, o resultado, vele, aí está. Bueno, acaba de sair, está recén sacado do forno. O lanzamento está aí en riba da mesa. De momento, primeira sensación, como está sendo esa reacción do público? Moi boa, non? Pois moi boa, ademais, como xa non pode ser de outra maneira nestes tempos, veo acompañada a canción dun videoclip que veremos, non marchen porque veremos de contado. Efectivamente, que, bueno, pois tamén quixemos dar un pasiño máis adiante en canto a produción, en canto a, bueno, a traballo, e entón, pois a xente tamén lle gusta, porque, como todos sabemos, entramos polos ollos moitas veces, entón, pois está tendo moi boa acollida, a xente dinos que lles gusta moito, están aí xa dubidando se lles gusta máis Festa Rachada ou a Meiga da Verbena, pero, bueno, o importante é que guste. Bueno, e agora que andas coa túa carreira en solitario, que xa tes digamos, un percorrido en solitario, tamén coa Panorama, no futuro, pregunta complicada, no futuro, onde ves a Fátima Pego? En riba do escenario sí ou sí, en riba do escenario da orquestra, ou se cadra cun proxecto máis persoal, máis en solitario? Pois a música eso sempre vai a estar, a verdade é que pasado o tempo, é verdade que a orquestra, pois digamos que ten moitas restriccións persoais á hora de, pois eso, de traballar, entón, pois creo que nun futuro, pois tirarei máis hacia o persoal, hacia o carácter persoal, pero bueno, que a min todavía me queda moita... Hai moita Fátima Pego aínda por diante, e moita verbena que facer todavía, non? Efectivamente, que ademais levo no sangue, encántame e sempre defendendo a nosa verbena. Dende cando levas cantando, Fátima? Pois cantando desde que teño uso de razón. Miña nai di que subía o patín do hórreo e que cantaba dende ali, entón pois desde que teño uso de razón. Despois comecei pois moi noviña, pois en concursos, en diferentes tipos de certames, e xa con 17, 18 aniños chamaronme, foi a miña primeira oportunidade para entrar no mundo da verbena, e dende entón. Te imagina, por exemplo, estes meses de confinamento, sen música, como sería iso? Pois serían fatales, o sea, creo que de feito fixémolo, tratamos de aportar o noso grande area desde a verbena e de todos os aspectos da cultura, tratamos de facer máis levadeira esta cuarentena e en xeral pois a situación que estamos a vivir, creo que é fundamental. Fixechedes tamén entre varios artistas de varias orquestras, non? Un tema para animar a todos os galegos e galegas, se non me equivoco, non? Sí, ao final fixemos un montón, porque empezamos con un, pero gustou o resultado, efectivamente, entón pois xa non pudemos parar. Bueno, dicías ti que o mundo da música vai no teu sangue, pero que aparte de estar en riba dos escenarios, tamén as túas aparicións en televisión en diferentes formatos son habituais, dímoste tamén de reporteira, incluso, tamén de xurado dos recantos, das ya todo, ao final. Sí, a comunicación é outra das miñas paixóns, moitas veces pregúntame, que prefires, a música ou a televisión? Eso é unha pregunta complicada, é como papá ou mamá. Te iba a decir, papá ou mamá, claro. Sí, é dicir, a música sí que a levo no sangue, como falábamos, e sempre estará aí, pero sí que me gustaría encamiñar o meu futuro na televisión, porque me apaixoa a comunicación, e, bueno, eu cada cousa que me propoñen, ben sexa reporteira, aí vou, se me propoñen ser xurado, pois tamén me apunto, e ao final disfruto con cada oportunidade que teño. Un bombardeo, non? Porque a televisión, os que traballamos na televisión, xa botemos as horas que botemos, estemos aquí a pleno sol en Sanxenxo, ao final acaba enganchando e queres máis, non? Sí, é que é unha cousa que é como que despois diste, non podo parar. Bueno, moi activa en diferentes facetas, pero tamén moi activa a través das túas redes sociais, onde vemos case que todos os días pois falándolle, non, aos teus fans, aos teus seareiros, pois comentándolle moitas cousas, compartindo moitas das túas facetas tamén persoais e compartindo tamén partes musicais, non? De todo un pouquiño, non? Sí, a veces non nos damos conta de que temos na nosa man unha chave importantísima comunicativa que son as redes sociais, que hoxe en día pois creo que é unha das formas máis directas de chegar á xente, entón pois trato de difundir pois dende
o meu día a día, ata mensaxes sociais, de cuidado dos animais, de respeto pola natureza. Creo que é importante, é a miña aportación a que, bueno, pois digamos un mundo mellor, pois a miña humilde aportación é esa. Mensaxes de respecto, de amor cara aos animais, porque ti, os que seguimos en redes sociais a Fátima, vemos que es amante incondicional dos animais e en especial dos cans. Sí, son apaixoada, sí, ademais teño un can con necesidades moi especiais que vai en cadeira de rodas, entón, pois como que estou moito, teño máis a flor de pel, se cabe, o amor polos animais e o respeto e o cuidado por eles, entón, pois, ese é o que trato de transmitirle a xente, de que os respeten, de que os coiden, de que lle den unha segunda oportunidade, que creo que o agradecen, pero ademais... A bo fe que sí, que sí. Tamén, o dicías ti, un compromiso social, defensa da igualdade, do feminismo, tamén non a través das túas redes sociais, ese pequeno grande area, non? Sí, porque creo que, como che dicía, que temos unha ventá aberta aí para chegar, sobre todo, ás novas xeracións que chegan detrás, que son as nas que temos que esforzarnos en transmitir esa mensaxe de igualdade, de respeto, sobre todo de respeto. Entón creo que ata onde eu poida chegar o farei. Pois Fátima, foi un placer terte aquí no Verán Verán, moitísima sorte, estaremos atentos á túa carreira. Se lles parece, señores, despedimos o programa de hoxe precisamente co lanzamento dese videoclip da Meiga da Verbena de Fátima Pego. Xa verán canto ritmo e canta enerxía trae este tema para este Verán Verán. Gocen desta semana, vémonos doxe en 7 días. Eu quedo aquí con Fátima, se che parece, brindando polo teu futuro. Graciñas. Non podía imaginar, eu soñaba con voar, magia, música, lua, todo comeza a cambiar. E a meiga da verbena, que a noite envelena, feitizo de paixón, embruxa o corazón. E a meiga da verbena, que a noite envelena, feitizo de paixón, embruxa o corazón. E a meiga da verbena, que a noite envelena, feitizo de paixón, que embruxa o corazón. Na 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 na, na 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 na, na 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 na. E a meiga da verbena, que a noite envelena, feitizo de paixón, que embruxa o corazón. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs.
Denominación de orixe Rías Baixas e Concello de Sanxenxo. A ver si nos organizamos un poco, ¿eh? Que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido Albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide Albariño Rías Baixas.